O acto central do 25 de novembro do Día Internacional contra a Violencia de Xénero estará vencellado coa publicación de Invisibles, un traballo de Montse Fajardo que nos achega as testemuñas de 7 mulleres que sufriron de diferentes formas e maneiras o maltrato. A idea que poñíamos en riba da mesa desde o Concello era visibilizar o que está invisible, o que está oculto, e por eso o libro chamase así. E aquí hai moitas cousas que se visibilizan. Por unha banda, se visibiliza que non hai ningún patrón que cumplir para estar metida en ese inferno, non? Simplemente hai que ter a mala sorte de que che cadre cruzarte con un criminal como estes. Da igual, aquí fixemos unha escolma de moitos casos, de casos moi diversos, da igual a posición económica, da igual a situación legal de relación ou non, da igual. Entón, simplemente se trata de dar ca persona inadecuada e ter ese problema. Un libro duro que nos axudará a entender a situación que lamentablemente teñen que sufrir no seu día a día centos de mulleres no noso país. Hai un episodio especial para min especialmente duro que fala un pouco da impotencia dunha nai que ten que deixarlle a un pai os nenos cando eles están pedindo por favor que non os leve porque lle está facendo dano, non? E ela non ten máis obriga que deixalos. E tamén hai, aunque non quería desvelar moito, pero tamén hai un caso, me parece importante decilo, porque desgraciadamente volvimos hai poucos días a velo, pois dunha muller que sufre quizáis o peor, non, dos castigos desta xente que pois perder a seu fillo a mans do seu propio pai. E tamén quixemos recoller a visión dunha nena, agora muller, que cando era pequena pois veu como compañeiro do seu pai matou a súa nai. Irene, Eva, Marga, Ana, Tina, Begoña e Mariluz son as protagonistas deste libro. De entre estes nomes hai 3 que son ficticios, unha decisión que se tivo que adoptar por medo e para protexer a estas 3 mulleres. Desgraciadamente, en 3 casos, os maltratadores que aparecen aquí no libro siguen na sociedade e siguen torturando as 3 mulleres que contan o seu caso. Por eso, en Invisibles hai 3 historias con nomes ficticios de mulleres que non se chaman como decimos que se chaman, con historias reais, pero con datos cambiados para intentar protexelas. Con este libro o que agardan dentro do Concello é que a xente se dé conta da dureza do maltrato e que non sempre ten que ser físico, que o maltrato, en canto existe, hai que denuncialo. Botar luz, non, sobre o sufrimento de moita xente que moitas veces non somos conscientes, non? E ademais da problemática que hai alrededor, non? Desa falta de asunción ou de porque non é só, é dicir, incluso a xente máis próxima, que en algúns casos sigue xustificando certas situacións que non son xustificables. Por lo tanto, ser conscientes, e se este libro sirve, non? Para que a xente que o lea e gran parte da sociedade sea plenamente consciente, non? De que hai que loitar por romper con esta lacra social. Mañá será presentada oficialmente nun acto no Teatro Principal Estas Invisibles, unha cita que terá lugar a partir das 8:30 da tarde, a que hai que asistir vestido de branco co fin de ser todas iguais e solidarizarnos coas protagonistas deste traballo. Neste acto tamén se contará coa música de Eladio e de Guadi Galego.